O director da orquestra Von Karajan cualificou como unha verdadeira sinfonía o son dun motor Ferrari de Fórmula 1. Hoxe en día, a técnica vaille permitir dirixir unha verdadeira obra mestra. Derecha 25, grava exterior izquierda 2, puente larga 20, grava exterior 2, puente larga 20. Derecha 4, 25, derecha 3, agua 50, derecha 2 más, larga 20, 2 más, larga 20. Izquierda 3, larga 20.